Rama desde Coruña. Eloi desde a Coruña. E no é desde Santiago, isto é Nada Original, un podcast no que quedamos de vez en cando para gravarnos falando de podcast e de outras cousas interesantes que escuitamos en podcast. Empezamos. Moi ben. Pois fai un tempiño que non gravamos, o mellor 3 meses. Durante este tempo pois, apareceron temas que fomos comentando no grupo de WhatsApp, algúns pasamos deles, outros debatimos se metelos ou no programa de hoxe, e finalmente pois, temos unha guía para empezar a falar. E hai moito na recámara, non tedes a sensación de que temos moito na recámara, incluso, nunca tanto tuvemos. Bueno, sí, pero a recámara eu solo vou falar do que teño diante, a non Sí, ser que nos quedemos sin temas. Moitas veces despois a recámara despois queda en nada, non? Sí. Supoño que con bo criterio moitas veces, pero... Había un proxecto sobre a lei de costas e unha... Ese ainda está na recámara. Sí. Está na antecámara, está perdido por aí. Non sei se na recámara... Ainda pensei, este verão volvín a pensar neso da lei de costas, pero ainda non sei. Pero bueno, está na recámara. Probablemente penses todos os veranos. Sí, bueno, os outros foron especiales, pero neste último volvín a pensar no asunto. Pero bueno, xa veremos como... Veremos se algún día volve isto. Bueno, pois moi ben. Pois do primeiro que vos quería falar era, pasoume unha cousa curiosa hai uns meses, foi un problema como gestionaba Spotify a publicidade dentro dos podcasts, dos capítulos de cada podcast. Isto, desde que o sugerín como tema de conversación, xa se solucionou, porque era un bug un pouco extraño, pero bueno, pareceume curioso. O que me pasaba era que, cando escoitaba podcast en Apple Podcast, ou, supoño que calquera outra plataforma funcionaba de unha forma parecida, podía escoitar directamente do stream ou podía baixalo e escoitar en local. Casi sempre intento baixalo cando teño unha wifi ou tal, sobre todo, pasoume moito cando estaba en Francia, collen o costumbre de baixar todo para o móvil. E o que pasaba con como traballa Spotify, cando tes un archivo en local, pois tes un archivo de, 32 minutos, que é un capítulo. En un momento, no minuto 14, ou cando teña a señal de vou meter un anuncio, interrompe esa grabación e arranca unha grabación do anuncio que non ten en local, nese momento conéctase e baixa. Ou, se te escapado os datos non sei que faría. Pero facendo eso, o que me pasaba, o que me molestou foi que acababa a grabación do anuncio e en vez de volver ao punto inicial, directamente daba como acabado ese capítulo e pasaba ao seguinte da lista. Porque... visualmente pasoume estando conducindo e tiña a pantalla diante e vio que estaba facendo o móvil. Pois poñía un capítulo, además creo que me pasaba solo cos podcasts de Gimlet, perdón, non do enano de podría facer un bon podcast ese enano, pero bueno, pois o que me pasaba era, aparecía pois Reply All, capítulo non sei cantos, 32 minutos. Empezaba a avanzar. Cando entraba a publicidade, seguía poñendo Reply All, capítulo non sei canto, e avanzaba ao minuto de grabación do anuncio. Cando chegaba ao final, pois o sistema consideraba e acabei este capítulo, vou pasar ao seguinte da lista. Isto pareceme inaceptable, non sei, pareceme sorprendente, incluso. Un bug que ao detectalo non sei, pasoume o mellor durante un mes nunha actualización arreglouse. Pero eso significa, Rama, que en Spotify ti escoitas máis anuncios que outros noutras plataformas? Pode ser. Porque... non sei, a verdad, porque todos os podcasts teñen a súa interrupción para anuncios.
Claro, pero está embebida no MP3 que ti baixas, no? Tú, do que me estás falando, se entendín ben, é que tú baixabas en local ese archivo e además ten un extra de anuncios, no? No, pero o archivo que me baixo está sin anuncios. Por lo menos, eso pasábame cos de Gimlet, que como é parte de Spotify, mellor o intentaron gestionar de outra forma e saliu mal. Porque cos que non eran de Gimlet, que che pasaba entonces? É que non, pasou hai 3 meses, non o recordo ben, pero... Vale. Pero no, igual tamén me pasou con algún de NPR, o sea, en Planet Money ou algún destes, que o resto, pues escoitábamos normal e aparecían os anuncios dentro da grabación. Pero de que, pues tampouco estou mirando para a pantalla do móvil mentre escoito podcast, claro, normalmente. Entonces, isto pasoume varias veces e algunha hasta dudo que non me dará cuenta de que me deixou o capítulo a media sin escoitar. Unha cousa que, a min, toda esta conversación tráeme a... Bueno, pero primeiro pregúntoche, isto realmente non foi suficiente como para que tomases medidas e te foses de Spotify temporalmente ni nada deso, entendo? No, foi algo moi puntual. Se me pasara con todos os capítulos que escoitaba tal, pues sí, pero foi o suficiente como para darme cuenta de que estaba pasando algo raro, pero non o suficiente como para molestar. A min isto tráeme a... Vamos, unha cousa que creo que non sei cando me den conta, pero creo que, o sea, non sei moi ben como funciona a tecnología, pero póñome en fai moito tempo, eu tiña a sensación de que eu descargaba un archivo e escoitaba exactamente os mesmos anuncios que se unha persona de Singapur, Australia, Tanzania descargaba ese mismo podcast e que, basicamente, ese MP3 era inmutable de alguma maneira, non? Probablemente hai 15 anos pasará así. Claro. Sin embargo, isto, en algún momento, eu notei, bueno, non sei cando notei, pero claro, hoxe en día, para nada é así, xa temos falado medio entre nosotros, quizás non en antena, que claro, según onde o descargues, estás en Francia, como decía Rama, ou cando o descargues, os anuncios son outros. E incluso, non sei hasta que punto, incluso segundo desde o dispositivo, rede, etcétera, ou se estará personalizado, isto cada vez dá a sensación de que é máis mainstream, non? Sí. Isto recórdame a unha, bueno, que supoño que tamén o falaríamos en antena, pero se non falámoslo entre nosotros seguro, que é que Noé decía que a publicidade en podcast que aínda non chegara a un nivel como a publicidade en televisión, ou tal, por supuesto que non move os mesmos cartos, entonces era unha forma de dudar de si era moi rentable ou non o modelo de negocio. Bueno, pois a min levame unha temporada salindo anuncios de jets privados. A min tamén. Pero que clase de podcast escoitades vosotros, por Dios? Eu escoitei en Today in Focus, que é un podcast, eu entendo que generalista dun medio generalista do Reino Unido, non? Sí, eu escoiteino en Today in Focus, escoiteino en The Indicator, en podcast da NPR, en podcast do Guardian. E non me fijei sin algún máis, pero chamoume moito a atención. Dixe, mira, pois xa non saltaron os anuncios de coches. Sí, e non só eso, Rama, fijácheste que xa non é directamente que anuncien só esta, sino que ofrecen, como é? Ou pareceme entender que o que anuncian son métodos de co-ownership. Sí, o sea, multipropiedade. De multipropiedade de jets privados. De jets privados. O sea, alguén ten o algoritmo un pouco confundido con nosotros, Rama. Bueno, fala por ti. Pero realmente, volvendo a eso que decías sobre se tratamos os anuncios ou digamos o tipo de anuncios que son para falar do modelo de negocio, eu creo que fala toda esta tecnología, toda esta innovación en mostrar máis anuncios ou máis variedade de anuncios ou modelos máis mainstream, ou eu que sei. Bueno, polo que seña, de máis variedade de artículos, eu fala ben do modelo de negocio, non vos dá a sensación? Sí. Quitando xa razón, non é? Do que falamos un día fora da antena, non sei se opinas distinto agora ou... Eu non sei a que te refieres
con que fala ben do modelo de negocio. Digo que, digamos que Que hoxe en día os anuncios en podcast moven máis cartos, moven basicamente. máis cartos. Se anuncian coches, como decíamos, se anuncian cousas que son para o mainstream, pois indica que as marcas con poder están invertindo no que consideran un medio cada vez máis mainstream, no que vale a pena meter os cartos, non como cando os anuncios eran de colchós e cuchillas de afeitar, Sí. páginas, hosting de páginas web, no que é todo moi de nicho de alguma maneira. Claro, antes eran todos servicios online. E hoxe en día, pues, bueno, a mí sobre todo escoítame, pásame un podcast da SER, por exemplo, ou de Podium Podcast, que pertenece a SER, si non me equivoco. Sí, bueno, pertenece a Prisa. Bueno, exacto. Pues aí aparecen anuncios generalistas. Aí aparecen anuncios de Fairy, por exemplo. En cambio, pues eso. Igual é máis generalista eso que un servicio de internet e desde logo é máis generalista que un servicio de jet privados. É que o que señan jets privados, é dicir, vosotros decides, saltáronse a fase dos coches e pasaron directamente a jets privados. Pero, claro, jets privados tampouco non é mainstream, é certo. Efectivamente. No, pero eso dá a sensación de que tamén, imagínate, xa non só mainstream, pero son cousas que movimentos cartos. Seguramente neste caso, por algún motivo, esta empresa pensa que estes certos podcasts son cousas que escoitan executivos con moito poder adquisitivo, entonces como que vale a pena, ¿no? Pero, entre comillas, que este segmentado o mercado, pero tamén para incluir cousas de luxo, tamén fala de... Bueno, tamén fala do atractivo do medio, realmente. Ainda que seña de nicho. É moi raro, porque que son cosas que normalmente non se anuncian, porque non se anunciaban para nosotros, non chegaban a nosotros, non? A mellor antes había que ir a conferencias de certas cousas para que houvese ali un comercial de NetJets. Sí, nosotros non tiñamos unha acceso a revista eso. de yates, pero non sei, parece moi raro que... É dicir, non son os mesmos anuncios os que aparecen en 5 días que en 20 minutos. Claro. Falando de editoriales, non de períodos de tempo. Vale, seguinte punto. O seguinte punto tamén podes introducirlo tú, porque eu xa non me acordo do que... O seguinte tú... Cando eu estaba de vacacións nas Canarias, de repente chegoume un WhatsApp deste grupo de Noé dicindo que a súa muller que lle regalaran no traballo unhas gafas de realidade virtual para traballar desde o metaverso. Ou ese era o objetivo. Esa era a idea coa que lle venderon, sí. Esa era a idea que lle venderon. Eu dixen que a fruta iba a seguir comprando na frutería. Aí morreu o tema, pero apuntámoslo como candidato. Entonces quería preguntarche como vai o tema, si usou para algo as gafas, si tuvo algunha reunión ou algo así, ou... As gafas, de momento, están tendo reunións para enseñarse entre eles as gafas. Non para demostrar que se pode, pois están indo a conferencias ou... Están tendo reunións físicas para enseñar algo... Non. É dicir, en vez de ter chamadas por Zoom, que é o que ten habitualmente, ou por Microsoft, como se chame, Teams, pois unha ou dúas veces, tampouco te crees que moitas máis, tuveronse que conectar a unha especie de charla conferencia vía Oculus, non sei de que maneira. Non sei, é dicir, danlle as gafas a todo o mundo, si Adriana é, digamos, representativa, todo o mundo ten as gafas guardadas nunha estantería, e de vez en cuando, unha vez ao mes, alguén lle dice, oye, hai que usar as gafas para poder isto ou outro, entonces saca as gafas, enchúfase, ponas e dice, isto como iba.
De momento, este é o ritmo cual se está implantando o metaverso na empresa de Adriana, non sei. Parece todo moi eso, moi desde arriba, forzado, moi pouco orgánico, Hype. é moi complicado de escalar ou de chegar a acabar utilizando o día a día, porque o que están facendo é, xa vos digo, exclusivamente o que lles obligan a facer, digamos, co engorro que representa ter que apagar o tal, enchufar a cámara, que non ten batería, espera que non lle funcionan os mandos, patatín patatán, que ao final é un engorro que, é dicir, é mínimo, e se estuvese perfectamente implantado e actualizado todo o mundo, e todo o mundo utilizase a diario, non sería un problema, supoño, pero claro, como utiliza unha vez ao mes... Temos fricción nosotros aquí para conectarnos ao Skype unha vez cada 3 meses. Se nos conectáramos todos os días non pasaría. Claro, sí, o sea, a min eso tampouco me dá a sensación de que seña o metaverso unha castaña porque a xente non sabe como funciona o mando. Non, se o tuvesen que usar todos os días acabarían aprendendo, pero de momento non están vendolle ninguna ventaxa o de aí quería usar o chegar. metaverso con respecto que diferencia hai entre ter unha reunión con unhas gafas ou telas diante dunha pantalla? É máis difícil comer, seguramente, mentre faz. Sí. Sí, pero eu coñazo o das gafas. O sea, eu non sei cales son as ventaxas. Ainda non sei moi ben cales son as ventaxas. Adriana probou nunhas cuantas veces e tampouco me sabe decir. É dicir, fai como están coa novedade e coa excitación esta de unha cousa nova, pois de repente ves un avatar de alguén e dices, anda, mira, pareces a ti, eu que sei. Pero igual que cando, como se chaman os emojis estes ou as que mandas por WhatsApp que son a cara da persona, que a primeira vez que ves dices, coño, é a cara de meu primo Javier. Non sei como se chaman. Bueno, creo que os de Apple se chaman memojis. Por supuesto, memojis. Memojis, true story. Pero máis aló de eso, o que máis se encontra son eso, as desventaxas pouco importantes de a xente non sabe moi ben como usala, e despois a desventaxa real de si tens que estar coas gafas postas media hora, suda a cabeza, son incómodas, se apretan, son un coñazo. Que, digamos, pues, o coñazo que pode ser estar cos cascos e o micrófono toda a tarde, pero multiplicado por 5 ou 6, porque en lugar de ter unhos cascos, pues tes un casco, unhas gafas, sí. Todo... acabas coa cara roja e cos lentes marcadas. E de momento está o report que temos. O sea, non vos podo decir nada máis. Adriana leva coas gafas posiblemente uns 4 meses, usounas posiblemente, xa vos digo, 2 veces por traballo e un par de veces estuvamos matando monigotitos nun videojuego. Despois tamén hai outra cousa que tens que descargar cousas e comprar cousas, e como é unha conta do traballo, Adriana non quere comprar nada, entonces capaz que hai xogos divertidísimos que sei eu para utilizar, pero non nos vamos comprar coa conta da empresa da Adriana, entonces eso, toda esa parte tampouco tamén a temos vetado. Como funciona independiente ou ten que estar conectado a un ordenador ou é que pregunto desde a ignorancia totalmente. No, funcionan independiente, o que está conectado. Se te podes baixar se te tens que baixar un xogo, baixalo ao Oculus e non ten que conectarse a unha consola nin nada para correr. Entendo que non. Xa te digo que non o fixemos, pero entendo que ten a súa propia memoria e que o que te estás é baixando as Oculus. O que pasa é que o que te digo, xa nada máis empezar, como as Oculus son de Facebook, tens que agregalo a unha conta ou emparexalo a unha conta de Facebook. Con o cual, no meu caso, tería que facer unha conta de Facebook para emparexalo ás chismas estas. Adriana fixose a cuenta e despois
Realmente non sei por que digo que está asociado a algo do traballo. Igual a cuenta será personal súa. Pero bueno, non sei, é unha cousa de traballo. Non é como... Tampouco se descarga videoxogos no ordenador que lle deron do traballo. Parece razonable, non? Sí. E despois, non sei se ten memoria propia ou que estás... hai algún Facebook Cloud. Hola. Perdimos a Noé. Noé, perdímoste. Perdímoslo na Facebook Cloud. É unha pena que isto vai a ser editado fora porque era un bo chiste. Rama desde Podgalego. Eloi, desde Podgalego. E Noé, desde Podgalego. Podedes escoitar Nada Original e outros podcasts en galego en podgalego.agora.gal. Agora ou agora? Bueno, non sei en que parte vos quedaste da miña frase. Estabas dicindo que non sabías se iba para Facebook Cloud ou se estaba conectado ou se tiña memoria interna. Realmente non sei como funciona. Dixen o da memoria interna, despois pensei que igual había algún tipo de cloud e tal, e por eso tiña que asociar a conta de Facebook, pero o que sí que é seguro é que ten que estar conectada a internet para que lle funcione, é dicir, o mellor... Pero non sei. A verdade que son bastante escéptico. Creo que hasta que, non sei, se ten que haber un incremento ou unha mellora tecnológica, porque digamos, para cousas de ofimática ou para simplemente para falar con xente, eu penso que non aportan moito. O sea, terá que darse unha cousa para o sea, imagino que en algún momento, non sei se isto son 5, 10 anos ou os que seña, non? Para entornos inmersivos ou pensando en cosas que le vamos falados aquí, non? Pois, eu que sei, se tes un modelo 3D dunha nave ou do que seña, ou algo en Revit ou algo, calquer cousa así en 3D, podes ter nun momento decirle a alguén, oe, méteme aquí neste punto, e que o vexas na túa casa, pode ser que nese punto aporte algo, non? Ou para... Eso xa se usa para eso. Eso Xa existe, e meter o metaverso neso parece unha cousa, non? Claro, pero quero dicir que... Non necesitas estar conectado con alguén máis. Eso podelo facer individual. Sí, pero eu refírome que... O que quero dicir é que isto será un pouco máis mainstream o das gafas no momento de que, eu que sei, se estuvera eu teletraballando con vosotros, tú, Rama, estuveses, imagínate, traballando nun plano ou que seña, ou traballando nun 3D ou que seña, e dice, oye, vente pa aquí que te teño que enseñar este cambio que non sei se eu vou facer, non? Sí. Eu non teño claro que eso este pasando máis que en demostracións de Facebook, como quen di, ou en proxectos moi singulares. No propio Facebook, porque lles obligan. Claro. Entonces, eu creo que hasta que haxa un pouco máis de, non sei se é ecosistema, non sei se é Autodesk ou Revit ou Alter, que ten que facer máis traballo en eso, ou que, pero eu teño a sensación de que eso está un pouco verde para que realmente se note. Porque para xente que ao final está falando sobre Excels, non, vamos, son bastante escéptico de que eso vai a ninguna parte. É verdade, con compartir pantalla xa chega, non é necesario crear un metaverso. Exacto. Claro, a única utilidade para algo de visión de gafas de realidade virtual ou de realidade aumentada, a cousa que realmente lle vin moita utilidade é algunha demostración que vin de un entorno BIM no que está integrado pois todas as instalacións do edificio. Tú pos unhas gafas e ves o edificio e ves todas as instalacións que van por detrás ou que van a ir polas paredes ou polo suelo ou polo techo. Entón dices, hostia, para eso é útil. Claro, pero eu creo que eso é nicho todavía a día de hoxe. Rama, tú ves to no biches en producción, non? Na obra solo vin papel e boli. Exacto. O sea, bueno, vin a traballar con iPad na obra, pero moi pouco habitual. Bueno. iPad e hormigón non é boa combinación. A todo este tema, nas notas ou na escaleta, Rama, puxéchelo xunto cunha palabra que son os avatars. Isto tamén iba medio relacionado con o episodio de Today in Focus que houbo, non? Non sei se queres comentar algo do asunto. No, simplemente que co hype da realidade virtual e do metaverso, os de ABBA decidiron recuperar a súa trayectoria musical
van de gira sin moverse de Estocolmo, me imagino. Sí, bueno, van de gira, se non entendín mal no episodio, o sea, van de gira pero solo nun edificio, non sei, nun edificio, que chamareme así, nun venue, específico para o asunto, que eso foi o que máis me sorprendeu do tema, non? O sea, que ni sequera específico en gira, hai que ir ali para velos. Vale, pois é que da pouco tiña moi fresco, pero non me acordaba deso. Supoño que eso irá rotando, non será unha residencia das Vegas de avatars. Eles mismo decían que tiveran que construir o edificio especificamente para isto, Vale. Bueno, igual merece A única pena ver eso, ventaxa entonces. é que non se tenen que ver entre eles que se levan mal, non? Sí, eso comentaba no episodio. Bueno, Os seus avatares están dando volteretas e facendo espagares ou son eles cantando? Os claro, avatares, cando miran a alguén que lles cae mal, vese todo borroso, non se ve o avatar do seu rival. Ti escoitaches o episodio, non é? Non, eu non escoitei nada. No, pero entón xa sabías que se levaban mal. Eu descubrino escoitando o episodio. Non, eu estaba asumindo, eu estaba facendo unha broma, vaya. Vale. Unha banda de éxito que deixa de girar, pois... De facer, bueno, sí, que unha banda de éxito fai 40 anos que non gire agora que tenen 70, pois parece razonable. No, pero quero dicir... A única ventaxa de facer unha gira nun solo sitio, pois é non ter que ir eles ao sitio, digo, igual que se levan mal, ou igual que eso, ou igual que os bichos pois están dando volteretas e facendo como o señor fantástico, a mitad de canción de Waterloo, pois empezan a levantar tractores encima da cabeza ou algo así, non sei. Seguramente se movan mellor que xente da edad dos cantantes de ABBA, porque a xente desa edad, salvo Mick Jagger, non suele ter esa habilidade. Pero... Non sei, para mí, a mí o episodio pareceu moi interesante. A mí pareceu moi interesante, pero non o volvín a escoitar tiño lonxe na mente. Eu escoitei neste fin de semana e bueno, nada, para que non o escoitara, basicamente, pues non sei, os de ABBA xuntáronse con LucasArts en non sei quen máis de Hollywood para poñer tecnología de captura de movimientos, motion capture desta, cos de ABBA para que, bueno, basicamente... O sea, que realmente non é que os de ABBA se poñan a dar volteretas, se están facendo... É máis realista. Entendo que non, entendo que isto é realista, non pretenden... Entón é que se levan mal. Sí, dino directamente que se levan mal, De feito, no episodio trata con tema de que se levan mal, hasta poñen un extracto que non se entende moi ben o asunto, ou bueno, polo menos non pillei, pero como que se levan mal, Houbo que poñelos de acordo para facer isto. Mítico, bueno, pues vamos a aproveitar o hype do momento e a revivir a carreira que tiñamos abandonada e, ademais, como nos levamos mal e non nos vamos a xuntar, pois é unha ventaxa añadir. Comentaban, bueno, non sei, a mí pareceu moi interesante, o que pasa é que creo que realmente, claro... É unha cosa que recordo, que hai un montón que eu escoitei, pero unha cosa que recordo é que entrevistaban a alguén que fora a velo igual lo estou recordando mal, pero decía, pensaba que iba a ser máis unha chorrada e saliu que encantado. Sí, un deles dixo así, outro saliu non tan encantado, pero xusto era o que iba a decir, que realmente o formato de podcast é difícil de describir. De feito, entrevistan estes e di, hai que velo. De feito, Rinse mandaronme aquí para que describise o asunto, escribise un artículo sobre o asunto, e a miña descripción é hai que ir a velo para... como que é inexplicable ou indescriptible, non? A realidade é que quedan un pouco as ganas de saber moi ben, pero ao final isto que pinta ten, non? Así que haberá que ir contarémoslo neste podcast de igual de a ver si se pode ir no metaverso a ver o concierto ese. Bueno, non sei, parecerame interesante. A min, a verdad que, sin embargo, isto sí que me imagino máis movimentos nesta liña de outros artistas facendo isto, que isto se volva máis común, ese tipo de cousas. Eso, a verdad que sí que penso... Igual que houve conciertos de hologramas de Tupac e cantantes mortos. É que eso iba a decilo, de Tupac, eu tiña en mente a de
Joder, non me acordo. Unha cantante... No episodio falan de Whitney Houston nas Vegas. Whitney Houston, gracias. Ah. Gracias. Era Whitney Houston, sí. Que eu non sabía que había ese espectáculo do holograma nas Vegas desde fai moitos anos. Non tiña nin idea. De feito, sorprendeu-me. Whitney Houston eu creo que ainda estaba quente cando empezaron a planear o espectáculo. Madre mía. Sí, foi moi rápido. Eu non o sabía, verdad? Pero bueno, o sea, que non me sorprendería porque as tendencias realmente son pois xa o sabemos, ¿no? Cada exprimir máis as secuelas ou os artistas como que é menos arriesgar para cousas novas realmente, ¿no? Entonces non me sorprenderá que haxa máis movimiento en este tipo de cousas, pero bueno, veremos. Según a escaleta toca no é rant. Esto, menos mal que nos entendemos entre nosotros porque pon no é rant 2 puntos jiggle jiggle e despois xa cada un que entenda o que queira. Eu é todo o que sei sobre isto, Eu tuve tamén. que escribilo. Eu tamén. Vale. Pois este é un tema que é unha chorrada e ademais eu estou relativamente en contra de falar neste podcast de cousas que son como moi do momento, porque me parece que temos un proceso de edición super exhaustivo que fai que tardemos un ano en producir cada pequena joya do audio que é o capítulo noso. Somos como ostras da audición. Entón, realmente me parece que para cando o saquemos xa non vai eso, xa non vai escuitarse, o sea, me parece que para cando o saquemos xa non vai entenderse, pero bueno, pareceme que é un tema demasiado nada original como para non sacalo, aínda que eso, a xente que o escuta en 2023 terá que facer memoria para intentar acordarse de que estamos falando. Jiggle Jiggle é unha canción de Luis Cerú, por exemplo, de Luis Cerú, Vale, sí. o documentalista inglés do cal falamos no capítulo 1 ou no capítulo 2. Ademais de eso, é unha canción que se fixo viral, que existe propiamente, por unha mecánica non similar á de Old Town Road, da que falamos, creo que definitivamente no primeiro capítulo, pero non menos enrevesada por ello. De novo, dunha maneira completamente é dicir, inimaginable se non fose por internet e pola maneira que tenen as cousas de facilitarse de a vez a capacidade de complicarse ou de enrevesarse que tenen gracias a internet, non? Entonces, contovos, a verdade é que sinto moito, pero non o teño fresco de todo, nin vos vou decir cousas que señan exactas e precisas. Estou un pouco tirando mo rollo, pero máis ou menos a historia é a seguinte. Luis Cerú, relativamente fan da música hip hop, polo que parece, fai uns 20 anos ou así, quizás son 15, tiña un programa na televisión no que facía documentales de Luis Cerú, nun deles entrevista a un rapero, parece que non é só entrevista, é como sigue durante unha época ou, bueno, relacionase con ele e tal. Entonces, no medio hai un clip de Luis Cerú enseñándolle unha canción ao rapeiro, unha canción que fixo el. Entonces o tipo dicelle, pero como que tú tamén rapeas? Sí, eu tamén rapeo. Entonces, non sei como vas a enlazar isto, Eloi, pero hai unha youtuber inglesa que se chama Amelia Di Moldeberg. Amelia Di Moldeberg fai unha serie de entrevistas, normalmente como a trapeiros ingleses, pero últimamente está tendo moito éxito, entonces está ampliando o foco. Entrevistou a Ed Sheeran, entrevistou unha das últimas que fixo foi a Luis Cerú. Documentalista, entrevistador, periodista inglés, según parece un dos seus grandes ídolos. Entonces,
a clase, o tipo de entrevistas que fai son como si fosen citas entre a presentadora e o entrevistado nunha tienda de polo frito ou logo nunha cadena de comida rápida e que están indo moi mal, que son como moi awkward. Chamanse Chicken Shop Date. Xa vos digo, normalmente, non sei se leva 3 ou 4 anos facéndose, empezou con trapeiros, eran todos rapaces da súa edad, pero, pois, últimamente acabou abrindo foco hasta chegar a Luis Cerú. Entonces, a Luis Cerú, na media da entrevista, dicelle, oye, tú, a todas estas, algo así como normalmente entrevisto a trapeiros, pero tú escribiche unha canción de rap. Entonces Luis Cerú contalle efectivamente, supoño que nai é cando se dá conta de que a paisana é fan, efectivamente contalle 15 anos antes ou que señan como parte de un programa de reportajes que tiña no cual tuvera que entrevistar ou facer un documental sobre un rapeiro, pois escribiron a canción de rap con él. Entonces, no medio da entrevista do Chicken Shop Date, empezalle a rapear unha canción, Jiggle Jiggle, My Money Don't Wiggle Wiggle. Non sei, realmente é unha canción moi ridícula. É unha canción moi ridícula que alguén, na entrevista de YouTube, alguén corta ese clip da entrevista de YouTube de Amelia Di Moldeberg, unhos produtores ponenlle un beat detrás, entonces de repente temos unha canción de rap de Luis Cerú, que se fai viral en TikTok. Pero, canto duraba o que interpretou Cerú na entrevista? Pois serían segundos. Sí, unhos 20 segundos. É dicir, era o estribillo e unha estrofa. Pouco máis, sí, non sei, 20 segundos, 15 segundos, unha cosa así. Pero bueno, é TikTok, realmente tampouco se necesita, como moito necesitará un minuto. Faise viral en TikTok e a raíz da súa viralidade en TikTok acaban facendo unha versión a propia Emilia de Moldeberg con Jason Derulo, según parece, ten un remix da canción original, que é letra de Luis Cerú, produción de unhos produtores random ingleses que foron os espabilados que o fixeron, remix por Amelia Di Moldeberg e Jason Derulo. Eu estaba escuitando esta historia, ou estaba lendo esta historia, e estaba dicindo, tal cual como aquelo de Old Town Road, collemos a un beat dun compositor, o sea, dun produtor holandés basado nunha canción de Nine Inch Nails, facemos unha cosa similar. A Entonces diferencia é pareceume que tan... aquí Cerú non o estaba buscando. No, efectivamente. Sí. Isto era unha entrevista de tal, na que Cerú, por cierto, con bastante memoria, foi capaz no momento de bueno, rapear aí unha estrofa e media de unha canción que fixera 15 anos antes. Dá un pouco a sensación de que igual estuvo preparando aí antes ou que pensa moito nela. Non sei, igual leva 15 anos buscando Bueno, que alguén lle pregunte eso ou para poder... igual improvisou a mitad. Bueno, non sei, estará grabado. É dicir, se a historia era que era unha canción que fixera para un documental en 2005, así que se improvisou a mitad, terá unha segunda canción. Sí. Bueno, esa é a historia. É un pouco unha chorrada, pero pareceume moi nada original. Pero a miña pregunta é, os produtores usaron o audio solo da entrevista? Foron o original de 2005? Non, usaron o audio da entrevista. Directamente, vale. Sí, correcto. O audio é un rip-off da Chicken Shop Date. E nada, por algún motivo se fixo viral en TikTok despois, que xa é o tema que é o que non se entende, o que non se acaba de... Non sei por qué, non sei cal é a gracia que lle veron, non sei cal é o trend ou que seña que motivou que se fixese, que empezasen a utilizar esa canción e non outra, non sei se hai algún tipo de
desafío de baile ou que historias de como funciona en realidad. Isto é unha cousa de millennial vello dicindo non sei como funciona TikTok, pero basicamente é eso, non sei como funciona TikTok. Non entendo como é posible É que unha impredecible a canción basada viralidade, non é? nun cacho Simplemente. dunha entrevista, sí, ¿no? Está claro. Pero bueno, entrevistas, é dicir, a serie de Chicken Shop Date é bastante conocida en círculos, supoño, Eu non o conocí. de xa, no, bueno, terías que ser un generación Z inglés, pero se eres de generación Z inglés, pues probablemente sí que o conoces, Xa. que o seu target, non? Creo que os produtores son dos rapaces de 20 anos ingleses. Supoño que eso sería o primeiro paso. Bueno, non sei. A historia era esa. Hai pouco creo que tamén vin unha canción que teve o seu original en TikTok e creo que tamén acabou nos top de Billboard e esas cousas, unha rapaza que lle cantaba a Victoria's Secret. Non sei se vos enterastes desto. No. Sí, algo vin Unha rapaza fixo dicer unha canción. sobre a historia, sí. Sí, unha rapaza fixo unha... Non sei moitos detalles, pero estuvo viral unhos días e, se entendín ben, acabou nas listas de éxitos de música, se queredes, convencional, ¿no? Pero isto cada vez é menos raro, supoño. A canción era graciosa, eu entendo realmente. Era... A ver se recordo como era. Non me acordo do nombre dela, pero era I know Victoria's Secret, I know Victoria's Secret, she was made up by a dude, basically. Ou it's a guy living in Ohio, ou algo así, basicamente. O secreto de Victoria é que non existe, basicamente, que é un fulano de Ohio e que se quere enriquecer cos complexos dos corpos das rapazas, basicamente. Ese era... Tiña un bon mensaxe, supongo, é gracioso hasta certo punto. E hasta lle contestou o CEO de Victoria's Secret, ou, bueno, ela contou, ¿no? Bueno, estas historias de estos días, pero supoño que cada vez menos sorpresa que estas cousas pasen, simplemente. Pasa que enteraranse máis a generación Z máis que nosotros, pero cada vez menos raro o mundo que vivimos. Eu hai un tempo xa me empezo a enterar do que está de número 1 nas listas e tal por ler sobre el en vez de escoitar. Xa hai bastante tempo que me pasa.